listas multinivel. Imos facer un exemplo de creación dunha lista multinivel como a do exemplo, como a que vemos aquí. Nesta lista multinivel temos tres niveis diferentes, un para os títulos das unidades, outros apartados e un terceiro nivel no que utilizaremos o que empregaremos viñetas. Ben, empezamos a crear a lista multinivel na cinta inicio, nas opcións de párrafo, despregamos no botón de listas multinivel e escollemos dentro da biblioteca de listas unha que nos poda servir para facer as modificacións que ao final nos van a levar a ter un formato como este. Unha vez que escollemos a lista que vamos a empregar, volvemos a darlle o botón e abaixo damos ya definir nueva lista multinivel. Empezamos modificando o nivel 1. No caso de que este cadro de diálogo nos aparezca así en formato reducido, damos ya máis para ver todas as opcións. Bueno, empezamos polo nivel 1. O nivel 1 vemos que ten o texto unidade diante e ademais está en letra azul e con un subliñado. Pois diante do número escribimos unidade e modificamos a fonte, un tamaño maior e un color azul, estilo subliñado doble. Ademais, está aliñado o número está perfectamente aliñado á esquerda, non ten sangría. Aquí está a alineación do número á esquerda e o texto, como vamos a ver agora, está aproximadamente no centímetro 2,5. Cando temos a todo configurado, damos ya a aceptar. Bueno, ainda que neste caso primeiro teríamos que ir a modificar o nivel 2 o nivel 3, pero bueno, en fin, despois volveremos sobre isto. Aceptamos e escribimos vemos que o número está alineado á esquerda e que o texto empeza na posición 2,5, como lle indicamos no momento de crear a lista numerada, como está máis ou menos aquí. Volvemos, vamos a darlle formato ao nivel 2. O nivel 2, o número está formado o primeiro efectivamente por un número, pero o segundo é unha letra. O número do segundo nivel é unha letra. Polo tanto, vamos a cambiarlle aquí estilo de número para este nivel, cambiamos a letra. Vedes que aquí cambiou o número que tiña antes, cando estaba con estilo para este nivel número, por letra minúscula. E ademais aquí hai un paréntese, mentres que aquí hai un punto. Pois podo borrar perfectamente o paréntese, mentres non borre a letra e o número que están sombreados, non pasa nada. O resto podo facer as modificacións que queira, e ademais cambiolle tamén o tamaño e a cor de fonte, neste caso un verde. Quédame a alineación. O número está alineado perfectamente a marxen esquerda, así que alineación 0 do número e do texto. Ímolo ver agora mellor. O texto está aproximadamente a 1,4. O número empeza en 0, e o texto empeza a 1,4. Pois ímolo cambiar. Alineación dos números en 0 e o texto, o nivel 2, alineación número en 0 e texto 1,4. Pois esa me vale. Acepto. Bien, ahora doulle a intro e me aparece unidade 2.
para que aquí en vez de unidade 2 me aparezca un A, teño que incrementar o nivel, porque isto do nivel 1, para que me pase o nivel 2, teño que dar ya tabulador, a tabulador ou ben a incrementar sangría, ou a tecla tabulador ou incrementar sangría. Aí está. E escribiría dou a intro, ben, dou a intro outra vez. Agora en realidade xa non quero estar neste nivel, no nivel 2, quero volver ao nivel 1 para poder escribir unidade 1, unidade 2. Entón, en vez de darlle a incrementar sangría como fixen antes, doulle a disminuir sangría. Vale? Incremento sangría, disminuo sangría. Ou tabulador, tecla tabulador, ou shift tabulador. Tabulador ou shift tabulador. Que teño que facer aquí? Como quero incrementar o nivel, pasar ao nivel 2, tabulador ou incrementar sangría. Outra vez quero pasarme ao nivel 1, así que dou disminuir sangría. Cuidado, aquí me olvidei de incrementar sangría o tabulador para poder meter o dato do segundo nivel. Bueno, seguiría con 3B, 3C, pero teño que crear tamén o terceiro nivel, que é a viñeta. Volvo a lista multinivel, definir nueva lista multinivel, e agora vou ao terceiro nivel. O terceiro nivel non é un número. Que quero? Pois cambiar o estilo e escollo unha viñeta. Podo escoller algunha das viñetas que teño aquí, ou ir a nueva viñeta e escoller algún símbolo da fonte Webdins ou Windings. Escollo esta, por exemplo, e teño que darlle a alineación e a sangría. A alineación, pois, 1,27, como me aparece por defecto, podeme valer, e o texto, pois, quizáis algo menos, e acepto. Bien. Entón, se agora quixeran meter, xa non escribo o resto, vou a escribir isto, seleccionar palabras, seleccionar liñas, tería que darlle a tabulador e me aparece a sangría, a viñeta do terceiro nivel. Ben, así é como vamos creando as distintas partes dunha lista multinivel. Recordamos, cando escribimos un texto a un nivel e queremos pasar ao seguinte nivel, damos a incrementar sangría. Si queremos reducir o nivel, damos a disminuir sangría. Ou ben, a tecla tabulador, ou, para disminuir nivel, shift tabulador. Ben, eso é todo.